ano 1968, Carlos Velo, na revista Vieiros, no derradeiro número, escribeu un texto, imaxes para unha película. No intre de pechar outro número de Vieiros, recibimos estas notas recollidas por un cosmonauta brasileiro que andivo en Groenlandia na pesca de aerolitos. Dixo chamarse comandante Guevara, campeón de choutos astrais na Olimpiada do 1368. Foron atopadas nunha ola de barro preto, milagrosamente enteira, cando o meteorito Apalilic, de 916 toneladas, chamado dende moi anterco o canastro da trave de ouro, foi fixionado en Brasilia polos arqueólogos do Centro Mundial de Inquirimentos Celtas. As notas non teñen moito senso. Parecen feitas por un dos chamados cineastas nos tempos primitivos en que se gravaban imaxes e voces directamente sobre dunhas cintas moi frágiles de celulose e prata. O comandante Guevara asegura que os análises antimateria dos anaquiños da cerámica demostran ser orixinais da Atlántida galaico-portuguesa, terras asulagadas no ano 2000 pola catástrofe tecnolóxica das Iberias. O comandante Guevara, que presume ser descendente direito dos míticos guerrilleiros que implantaron o idioma novo portugués no continente sudamericano, dixo que Vieiros, por ser a revista máis anterga da Estación Terra, debe publicar este orixinal. E si o faguemos. Naceu pola noite, cando florecen na terra de Cartella as ervas do liño. Sobor pañás de baeta branca subou o leite da súa nai. As vellas fixeronlle o meigallo do enganido na encrucillada. Cando ainda non abrira ben os ollos, deuselle unha pinga de viño quente da cunqueira con mel. Logo, tivo as óxeles. No bran, os pais iban fora aos traballos e o fillo patexaba na cuxiña a beira do lume coa súa irmá, unha rapariga escuchimizada de cabelos louros. Il tiña os ollos azuis e o cabelo branco como a unha estriga. O irmán faguíalle currales e pionetas na mentras ría, choraba e mexaba por si. O pai fixou unha cestiña a xeito de andadeiro. Despois, cando xa comía leite mazado da vaca pinta con patacas da limia, fixeronlle un carriño de tres rodas cunha lanzadeira para puxar. E si percorría corredor e solaina acarretado pola irmán. Mais unha vegada deixou un atado ao pé da figueira para que non caíse no pozo. Medrou en pouco tempo. Entón iba pro monte cando non á escola. Foi o tempo de aprender moitos xogos, tantos que nin sabía cantos eran. Tamén aprendeu o nome dos eidos e das herdades, viu como todos os anos íbanse facendo labouras semellantes e axudou o seu pai naquelo que o vello lle parecía mellor. Despois tivo un cadelo e fixolle gaiolas aos paxaros. Tamén andivo a ensaiar de músico e logo quiso ser ferreiro, pois o seu pai quería que tivese un oficio. A escola non lle quedaba tempo para ir. E cando xa comezou a ler de corrido, a copiar manuscrito e chegou ao tablón dos problemas, o escolante dixolle que deixase de vir. E non foi máis. Daquela xa levaba pantalón longo. A súa irmá tiña albahaca na fiestra e el mercou unha navalla na feira para se afeizoar. Foi na colleita da erva cando a coñeceu. De raperigo xogaron xuntos no monte. Ahora ela era moi recatada e púsose roiba cando ela preixoulle un peito coa man. Era como un cabaciño pequeno. Ela, que era de xente que se arranxaba ben, inda que se incomodou non deixou de lle sorrir, e foron bailar na festa da patroa. Pasearon pola feira, víronse no fiadeiro e ao cabo ela diulle palabra. Entón, xa andiveron os ollos e souberon das lúas nos piñeirais e o barullo das follas de carballo no chan. Il cantáballe ruadas polas noites do sábado, ela bordoulle un paniño de seda. Daquela chegou unha forte invernía. A seguir.